Boa tarde a todos e a todas. Temos agora con nós a Paola Guimerans. Paola Guimerans chegou ás nosas vidas, por fortuna, para as nosas bibliotecas, xa fai un tempiño, e con ela aprendimos que nas bibliotecas creativas podemos traballar o pensamento computacional máis alá da robótica. Paola ten unha formación moi potente que recibiu en Estados Unidos sobre textiles, circuitos de papel, desenvolveu moitos obradoiros nos espacios creativos das bibliotecas escolares galegas e é para nós un placer volver a tela aquí. Grazas, Paola. Moitas grazas, María. Boa tarde. Moitas grazas ás bibliotecas escolares por invitarme esta vez aquí, a estar outra vez. Para min é un placer colaborar coas bibliotecas e visibilizar cada vez máis todas estas novas ferramentas e tecnoloxías que temos agora disponibles para fomentar o que é a programación, o pensamento computacional nos nosos nenos e nenas galegos. Comenzarei a presentación dicindo que as tecnoloxías sempre avanzan, pero nestes últimos anos avanzaron tanto que xa non son tecnoloxías que consumimos, son tecnoloxías que, ademais, tamén nos deixan crear. De tal maneira que esta opción que nos ofrece agora a tecnoloxía o que nos ofrece son novas posibilidades para a ensinanza e educación. É por iso que nos atopamos con novas tendencias educativas. Estas tendencias educativas están ocorrendo a nivel mundial e, basicamente, o que pretenden é promover unha ensinanza STEM ou STEAM. Pero, que significa STEM ou STEAM? STEM responde ás siglas en inglés e é o acrónimo das materias ciencia, tecnoloxía, inxeniería e matemáticas. Eso sería STEM. Pero STEAM é cando lle incluímos o A arte. Esta forma de ensinanza STEM ou STEAM estáse promovendo a nivel mundial para formar unha nova xeración de nenos e nenas que sexan capaces de resolver todos os problemas do mundo actual. En tanto, é moi importante asociar estes términos á educación maker, á cultura maker, xa que, digamos, que este movimento social que surde nos Estados Unidos ao redor do 2005-2006 tamén influe neste tipo de nova ensinanza que o que pretende é, de alguna maneira, que os nosos nenos e nenas aprendan facendo e que traballen en equipo e, sobre todo, que empecen a promover a creatividade para ser uns cidadáns activos e que podan mellorar o mundo que lles rodea. Como vos dicen, é moi importante destacar que o feito de promover a idea de que hai que traballar todas as materias por igual de maneira transversal, isto que se define como ensinanza STEM ou STEAM, en certa forma é moi importante a nivel global porque moitos dos traballos que nos imos a topar daqui a 10, 15 ou 20 anos van a, digamos, de alguna maneira, van a estar relacionados cunha serie, digamos, ou van a requerir estes traballos dunha serie de habilidades e de competencias que este tipo de ensinanza ofrece. Entón, de alguna maneira, cando falamos desta nova tendencia educativa, estamos falando que é fundamental para unha educación de calidade no século XXI. Pero, que habilidades e competencias son estas? Que novas habilidades e competencias son as que temos que promover nas nosas aulas, na biblioteca, e estes nenos e nenas teñen que aprender? Pois, habilidades como a colaboración, a resolución de problemas, a creatividade, o pensamento crítico, o pensamento computacional son fundamentais para que pouco a pouco podamos crear unha nova xeración de nenos e nenas que non sexan consumidores, senón que tamén podan contribuir a facer un mundo máis sostenible. É por iso a importancia que teñen as bibliotecas escolares, digamos que nestes intres son o proxecto das bibliotecas escolares é un punto superimportante, é un nodo moi importante para que esta nova educación, estas novas tendencias educativas empecen a visibilizarse, empecen, de alguna maneira, a ter forza no ensino galego. En tanto, moita xente dirá, pero novo, pero entón como foi? Pero a cuestión aquí é que non é tan novo, é dicir, é novo o que en sí de repente que nos digan que temos que traballar de maneira transversal, que non é que non o fixéramos antes, porque, repito, estas novas tendencias educativas, esta nova tendencia educativa, ben sexa o enfoque STEM ou STEAM, basicamente, digamos que de alguna maneira se nutre
de outros conceptos educativos xa coñecidos, sí? Como pode ser o constructivismo ou o conectivismo. Neste sentido, destacamos a teoría constructivista de Piaget. Seguro que moitas de vos coñecedes toda a teoría constructivista de Piaget que fala desta idea de que o neno aprende cando realmente fai algo que é significativo, o neno ou a nena, para el. Entón, de alguna maneira, cando estamos falando desta forma de traballar e de mesturar e de maneira transversal todas estas disciplinas, tamén estamos falando de crear unha sociedade ou nenos e nenas que sean capaces de ter un pensamento crítico e de facer cousas novas. Seguro que conocedes a Piaget, pero pouca xente sabe que Piaget tivo un discípulo. Este discípulo é Simon Popper. Simon Popper, que vedes aí na presentación, digamos que é coñecido como pai do pensamento computacional. Sí, isto estamos falando dos anos 80. Popper, como discípulo de Piaget, o que fixo, basicamente, é tomar todas as súas teorías e, de alguna maneira, estudou como as teorías de Piaget, do seu profesor, poden establecerse, como se poden aplicar para que os nenos e as nenas aprendan a través das computadoras. Por iso, Simon Popper coñécese como pai do pensamento computacional ou da robótica educativa. Que quero dicir con isto? O que quero dicir con isto é que realmente non é nada novo o que ides facer. O que realmente novo son as ferramentas e os materiais, pero que en sí a forma de aprender é algo que xa leva anos defendéndose, que moitos de nós sabemos que é realmente importante ensinar desta maneira. Entón, a cuestión é que, como todo, as teorías avanzan, os conceptos evolucionan. E Simon Popper, digamos que de alguna maneira, sendo pai da robótica educativa, o que fixo foi mostrar unha serie de posibilidades para a educación con tecnoloxía impresionantes. Popper, os últimos anos da súa vida, morreu recentemente, pasounos no MIT Lab en Boston investigando. Moitas de vos coñeceredes o kit Lego Mindstorm. Ele é o pai, o que inventou ese kit de robótica educativa que, como todos coñecedes, é super popular porque, de alguna maneira, representa todas as posibilidades que nos ofrece aprender a construir unha máquina, non a nivel escolar, a nivel educativo. A cuestión é que, igual que sucedeu con Piaget, que tivo un alumno que foi Simon Popper e que foi evolucionando as súas teorías, Popper tamén tivo diferentes alumnos. Entón, dende que creou Mindstorm, dende que creou o kit Mindstorm para aprender electrónica e programación, os seus alumnos tamén foron evolucionando todas as súas teorías e creando novos tamén kits educativos ou ferramentas para poder, de alguna maneira, seguir dotando a educación desta forma de traballar de maneira transversal todas estas disciplinas. Non sei se coñecedes, pero Scratch, o programa de Scratch, digamos que de alguna maneira é un programa que foi creado por un alumno de Popper. Tamén no MIT Lab de Boston, que é onde basicamente todas estas teorías se foron fraguando e foronse desarrollando, temos tamén a Jay Silver e Eric Rosbaugh, que son alumnos de RESNIC e crearon a placa Makey Makey. Cando remata a presentación vou vos facer unha demostración, pero basicamente Scratch e Makey Makey representan o que é a nova robótica educativa. Igual temos o traballo de Aya Bider, que creou o kit Little Bits. Ao final, o que nos atopamos é que nestes últimos anos a robótica educativa como tal estáse, de alguna maneira, transformando, estáse convertindo noutra cousa diferente ao robot, pero sigue sendo robótica educativa porque se nutre de todas estas teorías que, repito, non veñen de Popper, senón que xa veñen de Piaget e de outros pensadores que levan anos pensando como os nosos nenos e as nenas poden ter realmente un aprendizaxe significativo. O curioso, comecei a presentación falando de que esta tendencia educativa o que pretende é promover o STEM, o STEAM,
correcto? Entón, isto é un concepto que quero que quede claro cando traballedes na biblioteca creativa con diferentes ferramentas ou diferentes materiais, que basicamente o que temos é unha nova forma, que non é tan nova, pero unha forma innovadora de aprender ou de ensinar que, de alguna maneira, pode ser máis ou menos creativa. Sí? Como podedes ver neste exemplo, Paper creou o kit Mindstorm, Lego Mindstorm, pero á dereita tedes outro kit que, se vos fixades, tamén podemos decir que é un robot. Basicamente non é que sexa un robot, son dos bonequiños, pero realmente ten a mesma electrónica co robot. En que se diferencia o kit de Lego Mindstorm do kit, neste caso, de textiles? O que vedes á dereita é un kit que te trae unhas pezas de feltro, te trae uns kits, as mesmos componentes electrónicos e, de alguna maneira, o neno ou a nena está traballando as mesmas competencias. Está aprendendo de electrónica, está aprendendo de programación, está desenvolvendo o seu pensamento computacional. Que diferencia existe entre na miña aula ou na biblioteca estou traballando e deixo o Lego Mindstorm na mesa ou deixo o kit de textiles? Pois a diferencia está na forma en que se vai construir, na personalidade que vai ter, na liberdade, de alguna maneira, que vai a ter o rapaz para poder darlle forma a eso que está creando. Entón, dito isto, pouca xente coñece que, vou pasar a esta diapositiva, que esta muller, Leah Backlund, está detrás de todo este cambio e de toda digamos, de alguna maneira, esta inclusión do campo dos e-textís. Os e-textís digamos que xunta a letra E, que ten que ver con electrónica, e textís, que ten que ver con textiles. Entón, basicamente, Leah Backlund, ao redor do 2006, colleu o corazón dos robotiños que tedes moitos de vos nas bibliotecas, dos escornabots. Colleu a placa que ten o escornabot. E o que fixo esta muller foi pensar: «Guau, isto é un Arduino, é unha herramienta superpotente e me permite facer que o meu robot se mova, podo poñerlle un montón de periféricos, de sensores», pero ela pensou: «Pero estaría guai, estaría moi ben coller esta plaquiña, rediseñala, vamos a coller esta plaquiña que moitas de vos tedes na cabeza, vamos a facela un pouquiño máis grande, vamos a poñer uns buraquiños máis grandes e vamos a utilizar fío en lugar de cables para facer, por exemplo, unha gorra inteligente. Ou vamos a facer unha chaqueta que eu podo levar, unha chaqueta unha chaqueta que lle podo poñer unha serie de luces e cando vou na bicicleta e se fai de noite, esa chaqueta se encende. De unha maneira, Leah o que estaba propoñendo era un pouco ampliar, incluindo novos materiais, ampliar esa visión de como podemos traballar as STEAM sen ter que facer sempre o que entendemos como un robot, que non ten que ter, digamos que de alguna maneira non ten por que ter unha forma de robot como temos todos na cabeza. O interesante é que, como expliquei anteriormente, este cambio de diseño nas ferramentas ou esta inclusión de novos materiais, este non querer deixar de non evolucionar o que é a robótica educativa, de alguna maneira sucede porque, como vos expliquei, esta nova tendencia educativa que chegou e que está alrededor de todo o mundo intentando implementarse na educación, chegou para quedarse. E temos un problema, que ao longo da historia sabemos que a muller nos campos científicos tecnolóxicos non estivo recoñecida. Polo tanto, non é un problema do robot, é un problema dos estereotipos que se crean ao redor do que é o robot. Entón, digamos que moitos teóricos, enxeñeiros, deseñadores, con este novo cambio educativo, tamén o que plantexaron é como podemos facer, que tipos de ferramentas podemos ofrecerlle aos nosos nenos e ás nosas nenas para que podan fomentar ou no futuro estudar algunha carreira vinculada ao cas STEM. Que podemos facer? Entón, neste caso, o interesante é que hai unha serie de preguntas que se lanzan
digamos, cun grupo de teóricos ao redor do 2007. LIA crea a placa no 2006, a comeza a vender, cando digo a placa, este microcontrolador ou esta placa que vos dicen que sería unha especie de adaptación do corazón que ten o Escornabot. Entón, a cuestión aquí é que cando LIA lanza ao mercado, empeza a comercializar esta placa para testís, comenzase a facer esta serie de preguntas, non? Os textiles, digamos, de alguna maneira, teñen alguna relación con fomentar a equidade nas STEAM? Entón, as preguntas serían as seguintes. Como podemos facer que toda a rapazada senta que poda facer STEAM? Os textiles podría ser un bo punto de entrada para que isto suceda? Como podemos favorecer a incorporación do ámbito artístico? Porque sabemos que unha das habilidades é a creatividade. Entón, se estamos falando de STEM, sen a A, cando se queremos incluir ya, digamos que a idea de incorporar o ámbito artístico vai favorecer tamén esa idea de ampliar os puntos de entrada a esta nova forma de ensino. E, como non, outra das preguntas que se fixeron cos ETSTIs é se realmente os ETSTIs poden garantizar a participación, neste caso das nenas ou de minorías que non estiveron interesados ou que non lles gusta a robótica, pois cos estudios vinculados coas STEAM. Dito isto, todo o traballo de LIA, que neste caso ela é unha enxeñeira, que non simplemente diseñou a placa Lilipat Arduino, senón que leva anos documentando tutoriais de maneira gratuita para visibilizar todas as posibilidades que ofrece este campo e, ademais, é unha gran teórica e nos últimos anos tamén se dedica a dar charlas a nivel mundial para explicar o importante que é o deseño da ferramenta ou a ferramenta que levamos á aula ou á biblioteca para que, de alguna maneira, os nenos e as nenas podan aprender STEAM dunha maneira, digamos que máis inclusiva. Dito isto, despois de que LIA creara a placa, neste caso esta imaxe de Yasmin Cafai, Cafai é unha alumna de Puppet, o pai da robótica educativa, foi alumna Yasmin Cafai durante anos e ela deuse conta das posibilidades que tiñan os ETSTIs. De tal maneira que no 2007, non estamos falando de moitos anos, estamos falando de moi pouquiños anos, os ETSTIs xa se consideran, nestes últimos anos, saliron moitas e moitas investigacións, moitos e moitos estudos, talleres, experiencias con nenos e nenas do todo o mundo que xa afirman que os ETSTIs xa se considera unha alternativa para potenciar as competencias que traballan coa programación e a robótica. Pero, xunto Yasmin, temos todo un grupo de mulleres que son enxeñeiras, son pedagogas, son mestras, que, ao igual que ela, non pararon, dende que LIA creou a placa Lilipat de Arduino, de crear e de investigar e de dar formacións e de explicar o potencial que ten simplemente entender que se pode aprender electrónica e programación dunha forma diferente a como aprendimos ou como entendimos que tiña que ser, e que é igual de válida. Entón, a cuestión aquí é que nestes últimos anos, realmente estamos no 2020, solamente pasaron 12, 13 anos, é un campo, os ETSTIs aplicados á educación, digamos, que é algo bastante recente, non podemos decir que ten moitos anos. Pero, aínda así, nestes últimos 12, 13 anos, o que sí se demostrou, é un punto para min superinteresante, por iso eu considero que é tan importante visibilizar o potencial dos ETSTIs nas bibliotecas creativas, nas bibliotecas escolares, é que, sin duda, é moi amigable para principiantes. É moi fácil de usar, por iso, neste caso, nos Estados Unidos, cando dan formación aos docentes de moitos centros que non teñen experiencia anterior coas tecnoloxías, o primeiro punto de entrada para aprender un circuito eléctrico case sempre é facer un circuito en papel. Tamén se descubriu, ao longo destes 13 anos, que a idea de utilizar estes materiais, vense xa un adhesivo de cobre, un fío, unha pintura que conduce a electricidade, a idea de que sustituamos, de que non utilicemos cables, de que utilicemos este tipo de materiais, o que fai é que a tecnoloxía, en vez de estar oculta, faise visible, é tangible. Eu podo ver por onde vai o circuito. Se nos paramos a pensar,
Moitas veces, cando intentamos co robot fomentar o pensamento computacional, digamos que, de alguna maneira, moitas veces non coñecemos como se fan as conexións. Por que? Porque moitos destes robots están encapsulados ou teñen moitos cables que fan difícil esta comprensión. Desta maneira, cando, por exemplo, facemos, pois, digamos, imaginar, facemos unha mochila que ten un sensor de luz e poñemos, non sei, uns cantos detectores e un motor, o feito de que estemos cosendo eses componentes a esta placa, neste caso a Lilipad Arduino, o que nos permiten tamén é que cada vez que cosemos vamos tamén na nosa cabeza recordando como son as conexións e vamos entendendo tamén conceptos tecnolóxicos, vamos vendo como se conectan. Sen dúda, outra dos aspectos máis importantes de levar os ETSTs aos nosos nenos e ás nosas nenas é que é increíble que estes avances tecnolóxicos, o feito de que teñamos a nosa disposición un fío conductor. Este fío conductor utilizábase nos anos 90, 90 e 80 para investigación militar. Estamos falando que este material que ahora está nas aulas, que ahora está nas bibliotecas creativas, é un material que realmente é un material moi innovador. E que pasa co feito de que ahora mesmo se democratizara que podamos ter acceso a este material? E que nos permite, de alguna maneira, iniciarnos a conceptos de electrónica a través do manual, do craft. E isto é algo moi novedoso, digamos que de alguna maneira é unha forma diferente de aprender algo que ten que ver con algo tan complicado moitas veces como é o ámbito científico-tecnolóxico, sí? Moitas veces, o que pasa co tema de aprender tecnoloxía é que a curva de aprendizaxe é moi alta. E cal é o problema? Que moita xente empeza, sucede isto tamén con internet, é como se non é capaz, se sente frustrado, se sente un nivel moi alto de frustración, automáticamente o deixa, perde o interés. Digamos que con este enfoque, como cando falamos de facer, por exemplo, unha postal con adhesivo de cobre, estes materiais non nos necesitamos soldar, son moi cotidianos, son algo como moi familiar. Entón, de alguna maneira, o que estamos facendo é baixar esa curva, crear pequenas escaleiriñas para que, de alguna maneira, os nosos docentes, que con mellor tampouco coñecen, os nosos nenos e as nosas nenas, empecen a iniciarse o que é a ensinanza STEAM, para que, de maneira natural, empecen a coller conceptos, pero que non sexa dunha maneira moi técnica, senón que sexa creativo. Isto que garantiza, de alguna maneira, é que sexa máis amigable. Dito isto, un pouco para continuar con esta comunidade de mulleres, eu, persoalmente, considerome que son parte desta comunidade de mulleres. Por qué? Porque eu tive a sorte, no ano 2007, de vivir nos Estados Unidos. Tiven a sorte de poder estar ali. E mentras que era profesora na universidade, ensinaba a estudantes de moda como poñer luces nas súas prendas de roupa, tiven a sorte de conseguir un traballo a media xornada polas tardes nunha escola. E, tiven tamén a sorte de crear, formar parte do equipo que creou a primeira biblioteca escolar, ali nos Estados Unidos, neste caso en Nova York. Isto me facilitou, de alguna maneira, poder participar en dous dos libros máis importantes que existen no campo dos ETSTs e a miña participación foi creando as actividades. Entón, digamos que non é simplemente a idea de que estou facendo, ou como desgraciadamente moita xente di, estás cosendo. A idea vai moito máis alá de coser, aínda que tamén hai que coser, cousa que creo que é moi importante coñecer nos tempos que corren, que, como ben digo, este movimento, esta nova tendencia educativa, recordade que o que quere promover é a sostenibilidade, por lo tanto, coser é unha técnica que non debería desaparecer tampouco. Creo que non está ben que os nenos e as nenas non se sepan arreglar a súa roupa, pero dito isto, digamos que o campo dos ETSTs recupera esta técnica, pero, ademais, permite ou crea pontes para, de alguna maneira, que moita xente se poda iniciar un campo que de outra maneira sería inaccesible. Dito isto, fai uns anos, regresei a Galicia
O meu interés non é outro máis que visibilizar todo este campo e que toda a xente que este interesada pois poda iniciarse a electrónica da programación e collelo pois coa pasión que eu o collín fai uns anos cando estaba nos Estados Unidos. É por iso que creei esta plataforma que se chama Aula STEAM, onde podedes consultar un montón de tutoriais que eu teño disponibles e que, de alguna maneira, poden darvos ideas de como fan unha actividade que, de alguna maneira se asocia con esta nova forma de educación que se denomina STEM ou STEAM. Entón, digamos que o meu traballo consiste en divulgar, en explicar, e o máis importante, sobre todo, aconsellar cal é a mellor ferramenta, cal é o mellor material, porque, repito, non é o mesmo un rapaz de 6 ou unha rapaza de 6 ou 7 anos iniciando a electrónica e a programación que un rapaz de 17 ou 18 anos. Entón, hai que ser moi conscientes de que os puntos de entrada, a tecnoloxía, igual que pasa con todas as ferramentas, hai que tamén saber buscar a idade adecuada para que o aprendizaxe sea gradual. Entón, con que materiais traballo eu? Que é o que teño eu na miña casa cando preparo os meus obradoiros ou, digamos, que materiales son novedosos que de alguna maneira me gustaría mostrarvos para que, de alguna maneira, empecedes a coñecelos para logo poder compralos para a vosa biblioteca creativa. Pois, mirad, eu traballo con fíos que conducen a electricidade, fíos solanas, tamén traballo con pinturas, son pinturas que se poden lavar, non son tóxicas e que de alguna maneira os rapaces poden utilizar. E traballo tamén con este adhesivo, que é un adhesivo conductor, é un adhesivo que está feito de cobre, conductor doble cara, e como podedes ver, é moi fácil de cortar, de tal maneira que estes materiais que vos acabo de mostrar serían o equivaldrían o que é un cable. Cando eu fago un circuito, de alguna maneira, podo utilizar un cable ou podo utilizar calquera destes materiais. A cuestión é que, como temos estes materiais disponibles, pois tamén a creatividade se activa e, de alguna maneira, pois, o ter un adhesivo, pois a imaginación salta e tamén, de alguna maneira, pois, ocurren novas ideas. Entón, de alguna maneira, na miña maleta ou no meu estudio, teño estes materiais. A parte, teño unha serie de ferramentas. As ferramentas son as ferramentas digitais, son unhas placas que me permiten programar o que eu faga. É dicir, se eu estou facendo, imaginar, en papel, estou facendo unha narrativa, teño unha historia, aquí hai un exemplo na presentación. Na presentación vedes unha imaxe, un debuxo do libro do Monstro dos Cores. Entón, de unha maneira, eu podo facer un deseño que está vinculado cun libro e logo utilizar calquera destas dúas placas. No medio, Scratch é o programa, pero a placa de arriba, que se chama Microbit, ou a placa de abaixo, que se chama Makey, o que me permiten é que eu colla o textil e o papel e o conecte ao meu ordenador para que? Para que de alguna maneira comece a crear circuitos un pouquiño máis complexos e que poda programar. Entón, digamos que estas ferramentas, estes materiais, ao final non deixan de ser máis que ferramentas que vamos a ter que adoptar e que, de alguna maneira, temos que estar moi confiadas e moi confiados en aceptalas porque están deseñadas para vos. Son ferramentas moi sinxelas, son ferramentas moi intuitivas e son ferramentas que, ao final, o que vos van a beneficiar na vosa docencia é que, de alguna maneira, vades a ver os nenos e as nenas motivados, moito máis motivados, porque, ao final, non tedes que olvidarvos que estades traballando cunha xeración que xa naceu cun móvil na man, de tal maneira que todo isto para eles pois non deixa de ser máis dunha extensión do que xa coñecen. Entón, dito isto, ahora que xa me desvelei, que xa falei un poquinho de min, vos mostrei un poquinho as ferramentas coas que traballo,
Nos últimos 2 anos, gracias ás bibliotecas escolares, pois cada vez dou máis formación en diferentes centros galegos, en diferentes bibliotecas. Isto dame pois a posibilidade de coñecer, pois, bueno, non só xente maravillosa, senón tamén pois bibliotecas que son realmente impresionantes e que bueno, a verdade que un orgullo ser galega e ter estas bibliotecas tan bonitas. Entón, gustaríame, antes de mostrarvos algúns exemplos que vos truxen de proxectos para que os besades, ¿sí? Para que non se só imaxes, gustaríame falarvos de 3 experiencias que tiven o ano pasado en 3 centros, ¿sí? Entón, vou vos explicar un poquinho actividades, ¿sí? Neste caso, no CEIP Virxen do Carmen de Sober, foi moi interesante porque o obradoiro, a actividade STEAM, consistiu en que os nenos e as nenas aprenderan o que é un circuito analóxico, un circuito. Entón, para aprender ou para entender como facer un circuito, o que lles din foi un trociño de fieltro, un pouco de papel albal, unha batería, un LED e logo fío conductor, sí? Entón, a cuestión é que os nenos e as nenas, seguindo as miñas instruccións, paso a paso, aprenderon a construir o circuito. Como podedes ver, o papel albal o que fai é de interruptor. Tamén, aparte de aprender o circuito, aprenderon que cando, bueno, neste caso, o papel albal que é un material conductor, cando se pecha ou cando fai contacto, o que fai é, bueno, neste caso, neste exemplo, no que fixeron eles, é encenderse esa luceciña. Ben, entón, a actividade consistiu, por un lado, en que aprenderan como funciona un circuito, que recoñeceran cales son os componentes electrónicos que necesitamos para facer un circuito analóxico. E, ademais, que entenderan o que é un interruptor. Pero esta actividade non quedou aí, senón que se lles animou a crear o seu propio persoase e que inventaran ou que imaginaran toda unha narrativa vinculada a por que ese persoase tiña ese LED encendido. Por qué? Por que se lle encendeu o LED? Entón, a cuestión aquí é que nesta actividade de 90 minutos non só aprenderon electrónica, senón que tamén tiveron unha reflexión, escribiron un texto ao redor do que habían feito. E como podedes ver, como cada persoa é diferente, pois aí vedes pois como de alguna maneira foi unha experiencia realmente moi enriquecedora para eles e para elas, porque cando compartían as súas historias, de alguna maneira todos aprenderon o que é un circuito, pero tamén aprenderon que un circuito pode expresarse, non? O que vamos, que non é un circuito tradicional, senón que ao final é algo que les fan que lle sae de dentro. Sí? Entón, esta sería unha das experiencias, unha das actividades STEAM basada en ETSTIS que fixen no CPI Virxen do Carmen. No CPI Plurilingüe de Carballedo, o que fixemos foi utilizar a placa Makey Makey, que agora vos vou mostrar, con o programa Scratch, sí? Entón, o que fixeron foi que lles ensinei a facer circuitos en papel, primeiro, é dicir, aprenderon a facer un circuito, e logo este circuito o conectaron, neste caso co ordenador, co programa Scratch, e a partir de aí comeza un conto. E o conto é o seguinte: o conto consiste en que pola noite, como podes ver na imaxe, vese como unha especie de casiña, sí? Bueno, aquí hai algún debuxo, pero o folio original é a casiña sen ningún debuxo. Entón, a cuestión é que pola noite entrou un lobo na granxa e os animaliños se esconderon dentro da casa. Entón, a actividade consistía en que eu xa tiña un programa feito de Scratch con unha serie de animaliños e os nenos e as neñas tiñan que facer circuitos. É dicir, tiñan que pechar circuitos, teñan entre eles que collerse as mans e intentar descubrir que animaliños se meteron dentro da casa. Os animaliños, de alguna maneira, os descubrían pechando circuitos. E, de alguna maneira, tiñan que dibuixar eses persoases. E, a continuación, o que tiñan que facer era gravar co Scratch unha narrativa. Entón, nesta actividade, non é tanto, primeiro aprenderon o que é un circuito eléctrico, neste caso un circuito sin selo, e logo ese circuito, unha vez que entenderon o concepto, conectaron o circuito, o papel, onde fixeron o circuito, a Makey Makey, e a partir de aí tamén empezaron a programar. É dicir, eso levounos a programar e tamén un pouco a desenvolver
toda fomentar esta parte narrativa nas súas cabezas. O último exemplo que me gustaría mostrar, neste caso vou falar un minuto antes de poñer o vídeo, no CPI de Bandeira realicei 2 obradoiros seguidos. Os 2 son sobre circuitos en papel. A diferencia entre o primeiro e o segundo é que no primeiro aprenden a poñer un só LED, é dicir, fan un circuito sin selo. Pero na segunda actividade xa se lanzan e comezan a facer ou aprenden o que é un circuito en paralelo, poñen máis dun LED. Entón, a cuestión é que na primeira actividade, no vídeo vades a ver mellor a experiencia, o que lles ofrecín aos nenos e as nenas é unha plantilla que logo vos deixo na biblioteca, todas as plantillas logo as tedes vos para poder repetir a actividade, e nesa plantilla vedes unha cidade, é unha casiña que podedes montar en 3D. Entón, na primeira actividade, falei sobre as cidades inteligentes, que ahora están nos obxectivos, os ODS 2030 tan de moda, entón falei un pouco de que eles pensen que están encendendo un LED e que a batería se pode gastar, queren facer a postal, e como na casa apagan a luz ou non apagan a luz. Entón, bueno, traballei un pouquiño o que é a idea da electricidade, e a continuación expliqueilles o que é un circuito, e faleilles do adhesivo de cobre. Eles, en este caso, os nenos e as nenas, crearon a súa postal, no vídeo vais a verlo mellor porque quedou super bonito, recortaron a súa casiña e cando apagamos a luz na biblioteca, pois quedou toda unha cidade, con as luceciñas. Iso foi a forma no que aprenderon a facer os seus circuitos sin selo. Na segunda actividade xa foi diferente, tiñan 2 LEDs, en este caso a plantilla que lles din, o que tiña era como 2 persoaxes con 2 globiños para crear unha conversación entre eles. Entón, na segunda actividade aprenderon a facer este circuito paralelo, pero ao mesmo tempo comenzaron a pensar que está pasando aí. Por que teñen a luz encendida e de que poden falar. Pero, bueno, como desto teño un vídeo, penso que o mellor é poñelo. É maravilloso que nas bibliotecas estes mestres e mestras fagan estes vídeos porque queda unha documentación preciosa e é un orgullo que o compartan. Entón, agora o que me gustaría sería, trúxenvos unha serie de exemplos, xa un pouco máis tansibles, xa non que non se xan imaxes. Entón, o que me gustaría que entenderades é que cando falamos de programación, de electrónica, de pensamento computacional, basicamente o que consiste que de pouquiño a pouquiño vayamos cada vez tendo un complexo un pouco máis, que vayamos pensando, tanto nós como os nenos e as nenas, como
como pensaría un técnico, sí? É o que se chama fomentar o pensamento sistémico, que ten que ver que, bueno, que se xas capaz de tolerar pois que moitas cousas non estén funcionando, outras sí, e que vayas, vamos, que se xas capaz de arreglar todas, sen que te poñas nervioso. Iso pode pasar, por exemplo, aquí ahora temos un papel, sí, que ten o adhesivo de cobre, temos unha placa, que é o microcontrolador, e logo temos aquí o programa de Scratch, que, como xa vos expliquei antes, é un programa que desenvolveu Michael Resnick, sí? Un dos estudantes de Simon Papert. Entón, a cuestión é que aquí o neno e a nena anteriormente entenderon o que é un circuito, sí? Como se pecha e se abre un circuito. Entón, basicamente, esta placa que tedes aquí é unha placa que, basicamente, o que fai é que é o mesmo que o keyboard, que as teclas que temos no noso ordenador. Sabedes que no noso ordenador temos flechiña para arriba, flechiña para baixo, izquierda, dereita, o espacio ou o clic, sí? Entón, neste caso, en vez de clicar no noso ordenador, podemos clicar en calquer superficie que sexa conductora e o que fará é que lle mandará unha sinal ao ordenador e pasará algo que nos xa temos programado, sí? Neste caso, o que imos facer é que o cable negro, sí? Digamos que sería como terra e como negativo. E agora poño a miña man, somos condutores, entón eu poño aquí a miña man e agora o que fago é que clico aquí. E automáticamente estou pechando un circuito, sí? Isto lle envía unha señal ao ordenador e isto xa o fixen eu antes, eu o que fago é arrastro uns bloques e programo que suceda isto. Sí? Pero podo ter un sonido, pero tamén, fixadevos, ahora vou pechar o circuito, pero dando aquí. Había unha vez un gato que le gustaba correr. De tal maneira que o que estamos facendo nesta actividade é, se aprendemos a utilizar a Makey Makey e aprendemos o programa de Scratch, o que podemos facer é contos interactivos. Pero non son contos interactivos que están na pantalla, senón contos interactivos que están no papel. E a este papel, posteriormente, lle podemos poñer motores, podemos poñerlle LEDs, de tal maneira que isto sería un robot. Non ten forma de robot, pero podemos poñerlle un sensor, podemos poñerlle un motor ao papel, podemos poñerlle un edificio grande e que xire un molino, podemos poñerlle todo o que nos apetezca. E, de alguna maneira, estamos traballando o pensamento computacional, estamos aprendendo de electrónica, estamos colaborando, se traballamos en equipo. Tamén podemos fomentar todo o tema do pensamento crítico en función de como utilicemos os materiais. E, bueno, a cuestión é que isto sería un exemplo dunha das actividades que eu imparto nas bibliotecas creativas coa finalidade de que os mestres e as mestras tamén empecen a entender como funcionan estas ferramentas e, pola experiencia que teño, automáticamente, unha vez que entenden o sistema, xa lle ven unha aplicación directa ao que están facendo eles ou elas. Sí? Entón, aquí temos a placa Makey Makey que, repito, conectada con Scratch, nos permite ou ben facer cousas en textil ou ben, por exemplo, coller plastilina conductora, coller calquer material conductor. Esta placa, é bastante coñecida porque no vídeo promocional o que fan é con unha especie de piano con plátano, sí? O que pasa que, claro, hai todos uns tutoriais que din que hai que ir máis alo do plátano e do piano. Entón, un pouco a idea é, pois eso, intentar tamén estas ferramentas adaptalas ao noso traballo, porque, recordade, ao final non deixa de ser novas ferramentas que, como pasou co ordenador, de maneira natural as iremos incluindo no noso día a día, e o máis importante son os contenidos que nos xa coñecemos, non? Como os imos adaptando para que os nenos e as nenas aprenden desta maneira. Outro exemplo que vos truxen, neste caso, aquí tedes unha placa que se chama unha placa microbit, que é unha placa, é un pequeno, por decirlo así, arduino, como o corazón dos cornavoz. É unha evolución, digamos, desa placa. Como podedes ver, tanto a Makey como a microbit están influenciados o seu diseño polos textiles, sí? Digamos que son placas que nacen, estas ferramentas educativas nacen despois da placa Lilipat Arduino. Por lo tanto, incorporan esa idea de que se poden poñer materiais. Entón, a microbit, neste caso, o que podemos facer é que os nosos nenos e as nenas fagan
unha mascarilla, sí? En este caso, que esta mascarilla pois, detecta a temperatura, non? Nesta época do COVID que estamos, ou que manda algún tipo de mensaxe positivo. Bueno, a cuestión é que o microbit é unha ferramenta moi potente, é unha ferramenta que en Reino Unido, digamos que xa está en todas as aulas, en todas as bibliotecas, e ten un montón de componentes xa incluídos. Ten un speaker, ten un acelerómetro, bueno, a cuestión é que é moi completa, sí? E sobre todo, o que é moi chamativo para as nosas nenas que ten todos estes LEDs, sí? Que eles poden, son píxeles, eles poden, nun programa que se chama Make Code, poden programar e poden, arrastrando bloques, poden conectar. Esta placa, o igual que sucede coa Make, eu a desconecto e utilizo o mesmo cable, sí? O conecto aquí, bueno, non sería este, sería un similar, o conecto e igual, e o programo dende o meu ordenador ou dende a miña tablet. Neste caso, a microbit funciona con Scratch e funciona con un programa que chama Make Code. Con Scratch é moi divertido porque podemos conectalo vía Bluetooth. Entón, pois, bueno, podemos facer cosas un pouco máis divertidas. Entón, o que acabo de mostrar agora, basicamente, serían as placas, sí? Son, digamos, cando utilizamos estas placas, estamos facendo cousas un pouco máis, non sofisticadas, pero estamos facendo o que se chaman circuitos digitais, sí? E logo mostro aquí dous exemplos de circuitos analóxicos, que sería un pouco a forma de empezar. Aquí podedes ver, pois, bueno, unha mascotiña que ten os dous ollos, son LEDs. Isto sería o que equivale a un circuito en paralelo. O neno ou a nena que fai este traballo ten que aprender, pois eso, a coñecer a polaridade dos LEDs, a coñecer, bueno, como coser, como traballar con estes materiais. Esta versión, digamos, esta forma de aprender a facer un circuito eléctrico, tamén o temos en papel. Aquí teño este exemplo, isto é unha postal pop-up, sí? Que está inspirado nun conto, no conto do O sapo e a mosca. Hai unha cuestión moi curiosa cando se fai este tipo de actividades dentro do que eu veño observando, é que o positivo desta forma de aprender electrónica e acercarse á programación é que moitos destes materiales o que tamén están fomentando é a parte da motricidade fina, que últimamente se está perdendo moito, xa que os nosos nenos e nenas están todos os días cos dispositivos digitais. Parece mentira, pero simplemente o feito de que sexan capaces de poñer ben un adhesivo de cobre, este adhesivo de cobre, que sean capaces de cortar, que sean capaces de poñelo no papel, tamén estamos traballando outras habilidades, sí? Todo o tema de psicomotricidade fina, creo que estas actividades tamén, de alguna maneira, fomentan todo iso, e sobre todo a concentración, porque moitas veces o que pasa con este tipo de proxectos é que realmente, como teñen que estar pendentes de tantas cousas, pois de alguna maneira se enganchan e, bueno, un pouco obxectivo ese, non? Que se mergullan no aprendizaxe e que de alguna maneira, bueno, a idea de todas estas novas ferramentas que veño a presentaros aquí é simplemente mostrarvos que como avanzou nestes últimos anos as ferramentas educativas e as posibilidades tan maravillosas que ofrecen, porque, repito, ao final, isto o que nos permite, os mestres e as mestras, o que os vai permitir, neste caso na biblioteca creativa, que os nenos e as nenas se mesturan, isto xuntan coa impresora 3D, con as outras ferramentas que tamén forman parte deste contexto, que sean realmente creadores e realmente, xente libre capaz de ter un montón de ideas. E dito isto, eu creo que... Sí? Sí. Bueno, pois eu creo que Paola explicounos como poder traballar o pensamento computacional con actividades sinxelas, inclusivas, igualitarias, accesibles e sustentables. Gracias, Paola. Gracias a ti.